Con este videotutorial aprenderás a forma de crear un cartel publicitario con LibreOffice Draw. O primeiro paso é engadir no documentos todas as fotografías que xa están preparadas para compoñer o cartel. Sitúa as imaxes de xeito que consigas un deseño semellante ao arte popular. Cando teña as fotografías na posición adecuada, selecciona todo e agrupa o conxunto para que o poidas mover sen desfacer a posición de cada imaxe. O seguinte paso é engadir os textos. Utiliza as ferramentas de LibreOffice Draw para escribir o texto e modificar o tipo de fonte e o tamaño. Repito o mesmo procedemento co resto dos textos. Como a fotografías que utilizamos neste videotutorial é de internet, escribe os datos da imaxe e a licenza. Así recoñeces o traballo da persoa autora da fotografía e agradeces se a comparta en internet. Garda o proxecto para telo disponible se necesitas modificalo noutro momento. Por último, exporta a PDF para que sexa máis doado de publicar en internet e de imprimir.